O BNG destaca o criadeiro de moluscos da Confraría de Noia como un referente a nivel galego. Unha comitiva nacionalista visitou as instalacións para coñecer de preto o traballo do pósito, salientando a aposta polo produto autóctono. O BNG insta a Xunta a apoiar o marisqueo con proxectos como o criadeiro que a Confraría de Noia ten no Freixo. Unha comitiva da Formación Nacionalista visitou hoxe as instalacións para coñecer a fondo o traballo que se realiza ali. Percorreron o lugar guiados dos biólogos do pósito, que nes foron detallando os programas de traballo que levan a cabo. O que estuvemos enseñando agora pola mañán foi facendo un recorrido polas distintas fases do proceso productivo do cultivo de larvario e poslarvario de moluscos bivalvos. Aumentar o reclutamento nos bancos naturales e isto fundouse para iso. Bueno, agradecerles a visita porque facía falta que viñeran hasta aquí, que é moi bonito isto, non? A produción que se bota nos bancos marisqueiros, como o Burxo Antonio explicou as fases de reproducción, desde que collemos os pais e as nais dos nosos bancos marisqueiros, hasta facer semente, e depois leválo a prenjor de as bateas, e sementar babosa, a ameixa fina, a ameixa xapónica, algún berberecho e ostra, e bueno, é importante que viñeran a dar unha visita. Os nacionalistas salientan este proxecto como unha folla de ruta que debe seguir a Xunta para repotenciar o marisqueo. Nos creemos, queríamos velo, porque pensamos que proxectos punteiros como estes son necesarios en todo o país, non? Porque temos e vemos problemas nos últimos anos de produción sobre todo da ameixa, de berberecho, de diferentes tipos de ameixa. Por exemplo, na nosa comarca, en Camariñas, teñen un problema que desde fai 5 anos prácticamente non collen berberecho, e algunha das especies tamén da fina tampouco se colle. E se a Xunta de Galiza pois impulsara e apoiara proxectos como este, seguramente que teríamos menos problemas. É dicir, o cambio climático, efectivamente, e outras circunstancias producen, fan que se poden ter problemas, como teñen en Camariñas, pero con proxectos como estes, axudan moitísimo a que eso non se produza. Para o BNG, Noia marca o camiño que debe seguir o marisqueo na comunidade. Noia hoxe, a día de hoxe, representa precisamente o paradigma do que nós creemos que é o camiño hacia o que ten que camiñar o marisqueo en Galiza. Claro, eso non se fai de hoxe para mañán. Eso necesita, efectivamente, primeiro, xente innovadora como hai na Confraría de Noia, xente que efectivamente queira apostar por novos modelos como este, polas sementeiras, que efectivamente todos e todas sabemos que hai un gravísimo problema de produción, autóctona, desde logo, prácticamente, non sei se non será a única esta, de marisco autóctono. Entón, hai un gravísimo problema e, polo tanto, nos creemos que este é o camiño hacia onde se ten que ir. Critican, ademais, a distribución orzamentaria que realiza a Xunta, a quenes acusan de promover produtos do mar provenientes de fora de Galicia. Por iso, instanos a tomar accións canto antes para non deixar morrer un sector vital na nosa comunidade. Nós non é a primeira vez, nin a segunda, nin a terceira, que solicitamos precisamente que a Xunta fomente sementeiras ou ben públicas ou ben semipúblicas, precisamente para que aquí haxa criadeiros, porque Galiza non se autoabastece. Galiza, e o vemos cada vez máis, trae individuos, trae sementes de fora, e polo tanto nós iso é o que queremos tratar de evitar. Insisto, e iso non se consigue de un día para outro, e tampouco se consigue se non hai un apoio decidido da administración. E nós pensamos que Galiza, que era, porque xa hai que empezalo a decir en pasado, pero pode volver a recuperalo, que era un referente marisqueiro en toda Europa, ten que volver a selo precisamente, e unha das pautas principais ten que ser producir e tratar co tempo de autoabastecerse.